sinó abrante d'este dia, poidèramos voar sobre a nosa terra i percorrela en todas direicions, assistiríamos o nacemento d'un fermoso dia. Assistiríamos a unha alba de glòria. Irmáns, do aquén, mais tamén do alén mar, fago-vos unha convocatoria. Dende esta miña praia de Rianxo, convoco-vos a todos e a todas a unha magna celebración. Este 30 de xaneiro xa é o 135 aniversario de alguén, un servidor da nazón que pasou por aqueste mundo e fixo como tantos outros. Nós fixemos o que puidemos. Este 30 de xaneiro convoco-vos a unha celebración que levará por lema emigración, exilio, Galiza, porque os tres unha mesma cousa son. Emigración porque a Galiza se fixo non só na matria, sinón tamén a ló do mar. Os galegos de América, os cales eu tanto adorei e adoro. Un abrazo fraternal aos gallegos da irmá República de Argentina, que ten como letra nacional o que segue, e os libres do mundo responden: a nobre patria argentina saúde. Nós os galegos somos libres de espírito e corazón, e por eso saudamos a República Argentina, onde viven tantos e tantos irmáns. Os irmáns da República Oriental do Uruguai, de Venezuela, de Cuba, da América do Norte, onde eu morei algún tempo en Nova York, e tamén os mexicanos, a toda América, os galegos de América e os galegos de aquí, fago-vos esta convocatoria para o 30 de xaneiro e celebrar todos como irmáns. Sempre con vos, irmáns. Sempre! En Galiza.